Eu vou ler así brevemente o manifesto para este día do Benegal. Contra a violencia de xénero, máis sensibilización, máis medios, máis recursos. Violencia de xénero é toda aquela que sofren as mulleres polo simple feito de selo. Trátase da manifestación máis grave da discriminación e das desigualdades entre mulleres e homes. Na súa forma máis extrema, tradúcese en violencia física e mortes, pero tamén inclúe a violencia psicolóxica e emocional que se manifesta na desvalorización da muller, no menosprezo do seu traballo, no seu illamento social e en ameazas. A violencia contra as mulleres é un problema que afecta a toda a sociedade. É preciso sumar todas as forzas para evitar e erradicala. Que todas e todos rexeitemos a violencia amosa que as mulleres non estamos soas e que os agresores non contan co apoio nin de homes nin de mulleres. Sen embargo, acotido temos coñecemento de graves casos de violencia, un indicador claro de que fica moito traballo por facer para erradicar a discriminación e subordinación das mulleres e acadar unha sociedade igualitaria. Nos últimos anos tense dado pasos relevantes a nivel legal, superando unha visión que reducía o problema ao ámbito privado e asumindo que a loita contra a violencia de xénero é un problema de primeira orde e que na súa erradicación deben implicarse o conxunto de poderes públicos e da sociedade. A nivel galego, na pasada legislatura aprobouse unha lei específica para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero. Unha lei que por primeira vez considera a violencia de xénero dende unha perspectiva integral, recoñece os dereitos para as mulleres que vivan unha situación de violencia no ámbito económico e social e articula toda unha serie de obrigas para as administracións públicas tanto no ámbito preventivo como no formativo e na asistencia das víctimas. Mais hai outro cambio relevante que introduce esta norma, a apertura dos recursos sociais a todas as mulleres con independencia de que conten unha orde de protección ou non. Unha medida necesaria que vai na dirección de incrementar os resortes institucionais de apoio ás mulleres. A aprobación desta lei supuxo paralelamente o incremento dos recursos destinados na Galiza á loita contra a violencia de xénero. Pero o actual goberno da Xunta do Partido Popular non parece ter interese en pôr en funcionamento os instrumentos legislativos, considerando prescindibles e superfluas as accións tendentes á erradicación da violencia de xénero. Moitas das previsións e mandatos establecidos nesta lei non foron desenvolvidos e faltan por poñer en funcionamento moitos dos instrumentos legislativos creados tanto no texto legal, sendo ademais necesario impulsar outras medidas da sensibilización social e a formación de todas e todos os profesionais que traten directa ou indirectamente coa violencia de xénero. A erradicación da violencia de xénero e das desigualdades entre homes e mulleres debe ser unha prioridade para os nosos gobernantes e non podemos permitir que a actual crise económica supoña o sacrificio das medidas encaminhadas á superación das discriminacións sufridas polas mulleres baixo o excuso da austeridade económica. A loita contra a violencia de xénero non é prescindible, non é algo superfluo, senón que é fundamental se queremos acadar unha sociedade igualitaria e democrática. Dende o Bloque Nacionalista Galego, por suposto, dende Galiza Nova, non deixamos de reivindicar máis sensibilización, máis medios e máis recursos contra a violencia de xénero.